Son Paula Carballeira e este é un texto de teatro. É un dos últimos textos de teatro que eu escribín. Un texto de teatro que tivo a sorte de volverse un libro de teatro. Moi poucos textos de teatro teñen esa sorte. Ese xa é unha mágoa para calquera texto non volverse un libro, porque a xente pode esquecer que existe. Para un texto de teatro é terrible, porque a xente pode esquecer darlle vida, que é o que precisan os textos de teatro. Nun escenario ou na imaxinación, o coller o libro entre as mans e pensar como sería esa obra de teatro, a túa obra de teatro. Pode ser todos os personaxes, pode ser un deles, o que máis che guste. Podes lelo en silencio, podes lelo en voz alta, podes lelo soa, só ou acompañado, acompañada, que é máis divertido. Vou vos ler eu soa, na escuridade, que onde ás veces viven os monstros, unha escena deste libro. Somos os monstros. É a escena número 8. Hai dous personaxes, o monstro pequeno e o monstro grande. Entra o monstro pequeno. Estaba rindo. Un pouco. Estabas berrando. Un pouco. Por que? Por botar fora un señor. Papá, o señor era o teu pai? Meu pai era un monstro, non un señor. Podía ser un señor monstro. Sí, meu pai era todo un señor monstro. Meu pai tamén era un señor monstro. Antes había moitos. Señores, monstros. Ah, sí, antes o monte estaba cheo de monstros. E a escuridade estaba chea de monstros. Había monstros en cada volta do camiño. Había monstros en cada casa abandonada. E cada faiado. Cada vez quedamos menos. Queren mandarnos lonxe. Queren matarnos. Para que só queden eles. Pensan que poden ser os donos da noite, pero non. Ti, polo menos, podes agocharte en calquera sitio. Eu son un monstro grande, preciso espazo. Todos precisamos o noso espazo. O bosque, por exemplo, inda que o queimen. A noite, por exemplo, inda que prendan luces. Queren que marchemos. Pero sen nós estarían perdidos. Non terían a quen botarlle as culpas. Deberían darnos as grazas. Deberían deixar que vivísemos nas súas casas. Por cada persoa, un monstro. Eles queren que todos os lugares sexan seus. Queren ter todo, dominar todo. Son egoístas. A única maneira de que nos deixen en paz é sendo o que somos. Imos botalos. Imos botalos. Saen. Ola, son Raquel Castro e estou encantada de participar no Festival Virtual da Literatura Galega. Eu vou vos facer unha lectura dramatizada da última obra de teatro que publiquei na editorial Galaxia, A formiga fora do carreiro. Para iso, para non ler eu todo, aínda que penso que o teatro e lectura, ademais de espectáculo, vou a facer a lectura dramatizada con 3 personaxes que convidei hoxe aquí para facer esta pequena representación. Temos en primeiro lugar a este Pito Pato que vai facer de mosca porque non tiña outra cousa. Teño esta araña que vai facer de araña e teño esta formiga que é a protagonista que vai facer de formiga. Esta formiga regalaron a uns neniños de un cole de Tuios que lle fun a facer unha presentación do libro. Entón, espero que disfrutedes esta pequena lectura con estes personaxes tan singulares. O escenario representa o clareiro dunha fraga, a fraga dos altos carballos, onde predomina a cor verde das follas dos carballos e dos castiñeiros que a poboan. No lateral dereito do escenario temos unha rede que se estende dende o teito e colga ata o chan.
Diante hai unha cadeira randeeira onde unha bella araña está tecendo mentres canta. Punto do dereito, punto do revés, esperando que caia unha mosca aos meus pés. Unha mosca ben gorda, unha mosca repoluda, que a miña arañeira encha de fartura. Punto do dereito, punto do... Que non, que vos digo que non. Xa tiven bastante, non quero saber máis de vos. Quero ver mundo, viaxar, coñecer xente nova, vivir experiencias. E vos deberíades facer o mesmo. Facédeme caso, que non creo que sexa bo andar todo o día no carreiro. De diante para atrás, detrás para diante, de diante para atrás, detrás para... Ai, quen é vostede? Eu son eu. Aquí quen debería presentarse primeiro es ti, que acabas de interromper a paz da miña fraga cos teus berros de tola. Ai, vostede perdoe, miña señora. Eu non quería molestala, pero estábame despedindo das miñas irmás. Xa se ve que vos levades ben na familia. Foi unha despedida moi afectuosa, sí. Ai, non se equivoque comigo. Eu quero lle ben ás miñas irmás. Xa, menos mal. Falolles así polo seu ben. Pode ser que esperten dunha vez e se den conta de que o traballo que fan non é vida. Psicología inversa, vaya. Que? Nada, nena, nada. Que me estabas contando do traballo das túas irmás. Iso non é traballo nin nada. Todo o día no carreiro, carrexando comida. Do formigueiro ata a comida. Da comida ata o formigueiro. E volto ao carreiro outra vez. Todos os días a mesma solfa. Todos os días a mesma rutina. Deduzo polo que me dis que es unha formiga. Ai, perdoe, sí, disculpe, que maleducada, que non me presentei, vaya. Non te debes achegar, sí, que te quere papar. Non lle fagas caso a esa mosca zoadora, que só sabe mal meter. Faime caso, faime. Non entendo, mosca, como me pode facer mal unha velliña tan doce? Di que sí, miña formiguiña, e rímate acá. Non te debes achegar, sí, que te quere papar. Ai, por favor, isto é unha tolería. Eu que fuxo do meu carreiro para topar o meu verdadeiro destino, estou aquí a enredar con parvadas. Enredar vas te enredar ben, como te achegues a ela, va que sí, bella chuchona. Como te atreves a falarme así? Mosca tiñas que ser, sempre molestando, sempre molestando. Parade xa, voume na busca do meu destino. Oes, formiga, iso destino queda moi lonxe. Porque te podo acompañar. Non sei, tanto pode quedar longe como preto. O destino nunca se sabe onde o vas a topar. E como recoñecerás cando a topes, entón? Quen che di a ti que o teu destino non está aquí ao meu carón, envolta nas 12 sedas da miña arañeira? Non sei, mais algo dentro de min dime que non, Achégate e comproba o conforto e a dozura das miñas teas. Non te debes achegar, sí, que te quere papar. Eu quero coñecer lugares novos, de seguro que nun deles estará o meu destino. Eu son unha aviadora experimentada e podo che indicar a dirección axeitada. Unha aviadora! Que fermosa profesión, todo o día voando e atravesando o ceo. Igual ser aviadora é o teu destino. Fíxate ben en min, querida mosca, non ves que non teño as? Tes razón, es un becho ben raro, mas as tampouco ten araña, non serás ti unha araña que me quere zampar. Co parva que é a mosca esta, non sei como aínda non caeu nas miñas redes. Son unha formiga obreira e levo máis de media vida metida nun carreiro de formigas obreiras. Como a min, carrexando comida ata o formigueiro. Non che gustaba de carrexar logo? Non, estou farta de facer sempre o mesmo. Que unha tamén ten os seus soños, Unha formiga con soños, isto é novo. E cal é o teu soño, se se pode saber, amiga obreira? Eu? Que non sei certo aínda, mas cando atope o meu destino, saberei o que teño que facer.
Pois eu sempre souben que quería ser aviadora, mas igual estou errada e debo atopar tamén o meu destino para llo preguntar. O que eu dixo, esta mosca cejarata e pampa de todo. Mosca, mosca, o teu destino está aquí, canda min. Ven que cho presento. Non me debo achegar. Sí, que me quere papar. Pois eu tamén me vou. Señora Araña, ten que disculparme. Ata máis ver, vale? Ben, pois ata aquí esta pequena lectura dramatizada con estes animaliños improvisados. A formiguiña, protagonista, este pito que fixo de mosca aviadora perfecto, e esta araña que ten moita sorna. É a primeira escena do primeiro acto de A formiga fora do carreiro. Espero que vos guste e moitas grazas por convidarme ao Festival Virtual da Literatura Galega. Apertas. Benvidas ao Flip. Quero compartir convosco unha pequena lectura dramatizada dunha das miñas últimas pezas. Estrelecer. Nun mundo onde as rapazas poidan ser libres. Publicada na colección Costa Oeste de Editorial Galaxia. Non sei se despois deste confinamento poderemos cambiar un chisco mundo, pero os personaxes da miña peza, que son todas mulleres, vano intentar. A obra está dividida en 3 partes: anoitecer no pasado, estrelecer no presente e amencer no futuro. Vou lervos un cachiño de cada unha das partes. Anoitecer. Nun promontorio riba do mar, unha rapaza, sentada no campo, observa as estrelas. De cando en vez baixa a cabeza e mira un libro que sostén entre as pernas á procura das constelacións que escintilan no ceo. De súpeto, notamos que o ar arrefría e a escuridade se torna máis densa. A rapaza estremécese e frega as mans, pero está tan concentrada que non se decata de que unha personaxe agochada na escuridade se achega. Só no momento en que se mesturan os alentos das dúas nota a súa presenza e de maneira instintiva afástase dela. Asustáchesme, non te oíra chegar. Noite mira de fite cara a ela, pero non di nada. Creo que non te coñezo. És de aquí? Acabo de chegar a estas terras. É extraño encontrar alguén no monte a estas horas. Eu veño moitas veces ao cantil para explorar o universo, pero nunca antes atopara a ninguén. Gústache a astronomía? Non che advertiron os teus pais que non saíses soa pola noite? Advertiron, en moitas ocasións, pero non lles fago caso. E iso por qué? Porque se non saio da casa polas noites, como poderei ver as estrelas? Da segunda parte de Estrelecer, imos ver un rito ancestral de iniciación. O conxuro da queimada. Está un pouco cambiado. Das entrañas das fragas antigas e dos cumios das montañas inaccesibles, das profundidades dos pozos en fondo e dos miolos de animais extintos, dos seres esquecidos ou dos que nunca existiron, dos soños imaginados e dos pesadelos feitos realidade, do amor, do odio, da indiferenza. Eu convoco-vos, forzas do ar, da terra, do mar e do lume. Mostrádevos aos ollos de quen beba deste líquido elemento. Iniciemos a viaxe. A partir deste momento deixaremos de ser nós. As nosas vidas cambiarán e farán que unidas nos sintamos máis fortes. Deusa da noite, ofrécenos a bebida sagrada.
E xa para rematar, unha poesía de amencer. O escenario está escuro, agás unha luz que ilumina a noa. Nun claro de escuridade, corremos para fuxir do destino, mais enganadas, chegamos a el. Nesa escuridade, amámolo terrible, convertendo no senso das nosas vidas. Agora sei que a morte pode ser tan maravillosa como a triste. E mentres os demais viven no cotián, eu, nunha escuridade eterna, son feliz. Son feliz. Son. Agradecidas porque estedes con nós en a Flip.